Vímolos a visitar este martes de carnaval. En nombre de toda esta xente que aquí estamos reunida, veñolle pedir permiso para andar o folión na vila. Traguemos bombos e axadas, ferramentas para tocar, pero tamén traguemos as máscaras, que é o mellor do carnaval. Tamén traguemos un toro, ten fama de moi bravo. Polo menos as mociñas debedes de ter cuidado. Ahora, amigos todos, non teño máis que falar. Cando diamos unha rondiña, volveremos a empezar. O permiso xa o tedes, e xa podedes pasar. Manzaneda está de festa neste día de carnaval. En nombre do señor alcalde e da súa corporación, tedes todos o permiso para empezar o folión. Gracias, amigos.